Un banco de pedra con forma de libro celebra o aniversario do manifesto de Soutomaior. Este é un banco de a ilusión do cambio, é un banco da fermosura, das ideas da igualdade, é un banco a prol do feminismo que transforma o mundo. A peza inaugurouse este mediodía nos xardíns do Pazo Provincial. Nel aparecen os nomes de algunhas das fundadoras do manifesto, tamén parte das súas reivindicacións. A xente virá aquí, se sentará nesta fermosura feita en pedra, porque non somos unha cultura de pedra, de auga e de letras, de cultura. Leerán, chamaralles atención, buscarán información, saberán máis do manifesto e será unha proba viva do presente e do futuro para que a xente saiba que as mulleres estamos en pé de loita coa palabra. O manifesto asinouse en novembro de 2021, cando se celebrou por primeira vez o Día das Escritoras. Nel, autoras e editoras galegas reclamaban, entre outras cousas, maior presenza da muller no currículo escolar, nos espazos de toma de decisión, nos nomeamentos, nos xurados dos premios literarios, nos días das letras galegas ou nas reais academias. Moito máis hoxe, cando os nomes das mulleres no ámbito da literatura pois están sendo a grande revolución cultural, un novo resurdimento da literatura galega que ten nome de muller, pero ali, pois, a veces ata é difícil atoparnos porque hai demasiado traxe azul, negro e gris e, polo tanto, reivindicamos que se nomee as mulleres para a Real Academia. O documento recolle tamén varias accións, entre elas a creación dun observatorio dun premio literario con nome de muller por parte da Deputación de Pontevedra, a convocatoria dun concurso escolar de relatos sobre a igualdade e a loita contra as violencias machistas, así como a creación dunha biblioteca digital de mulleres da escrita.